Ola rapaces e rapazas, vouvos ensinar como vai un recurso que temos en matemáticas e que algúns me dixestes que non dabades entrado ben. Está aquí en matemáticas, en medida de la longitud, xusto debaixo deste vídeo, aquí onde pon longitud. Xa podedes entrar directamente desde aquí, desde este enlace, se lle dades. Pode ser que vos poña que tedes que permitir, pero xa sabedes como facerlo. Dadeslle a permitir, Adobe Flash Player e entrades aquí. É un recurso que ten 4 actividades, vedelas aquí, e máis un apartado de xogos. Imos empezar polas actividades, despois miramos os xogos. Imos empezar pola primeira actividade. Esta actividade, se entrades, vedes que hai un apartado para medir unha mesa, medir unha alfombra, que imos mirar agora, e 4 apartados de práctica. Este en concreto dos insectos é moi chulo, mirámoslo tamén despois. Empezamos co de medir a mesa. Na mesa imos medir o longo, o alto e tamén o ancho. Vos vai ensinando, vedes que é moi clariño no que vai ensinando, e entrades na seguinte pantalla que aparece como imos medir a mesa. Ímolo medir con palmos e con metros, con cinta métrica. Sempre hai unha flechiña verde que pon seguir, dámoslle para diante. Aquí escollemos con que queremos medir. Empezamos cos palmos e vedes que nos aparece a mesa e as 3 longitudes que imos medir. Empezamos pola primeira, temos que ir escollendo. Empezamos polo longo e vedes que xa nesta man de aquí da dereita apareceu os palmos, poñer e quitar, apareceu para facer máis grande e máis próxima a imaxe ou máis lonxana, isto que pon zoom, e apareceu mover, que podemos mover a imaxe para un lado ou para outro, veredes que despois nos vai facer falta. Empezamos poñendo palmos, vedes que van saindo aí, nos podemos poñer os que queiramos, pero se nos vamos da mesa tamén se poden quitar. E unha vez que os teñamos, contámolos. Vedes que aquí en concreto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 palmos. Pasamos ao ancho. O ancho, volvemos a facer o mesmo e poñemos. Son 5, poñémolos aquí. E despois pasamos ao alto. E no alto volvemos a facer o mesmo. Poñémolos, son 3. Unha vez que o teñamos feito, damoslle aquí, xa está, e nos aparece moi ben. Pasamos coa cinta métrica a medir a mesma mesa. Dámoslle e dámoslle o que é o longo. Vedes que agora xa non son palmos, é a cinta métrica e podemos estirar ou encoller. Vedes que se llevamos dando a estirar, aquí a cinta métrica vais estirando. Podedes darlle o zoom, por iso vos decía antes que igual era interesante, e seguimos lle dando a estirar. Vedes que aquí, nos números, aparecen os centímetros que vai medir esta mesa. Dámoslle a estirar, até que chegue á esquina da mesa, teñamos o longo total. E se vos fixades, vamos a dar un pouquiño menos porque nos pasamos un pouquiño, un pouco máis. Estamos aí, se lle damos ben, miramos de mover para este lado para que vexamos perfectamente esa cantidade e se lle damos un pouquiño máis nos vai sair eso, 160, 100. Aí estamos, esa é a medida, 160, vale? Anotamos 160. Pasamos o ancho e volvemos a facer o mesmo. Anotamos aquí 160 e no ancho volvemos a facer o mesmo. Damoslle a estirar hasta que cheguemos á esquina da mesa. E lle damos a zoom para ir vendo canto mide esta mesa, un pouquiño menos. Aí o temos, exacta medida en 100, vale. E o mesmo facémolo co alto, vale? Facémolo co alto ata chegar aí a ese puntiño de aí e miramos co zoom canto nos está dicindo a cinta métrica, que nos di 60. Damos e xa está, moi ben, correcto. A páxina sigue facendo actividades con palmos e metros, pero nos imos mirar outras das actividades que temos. Vedes que aquí habería o mesmo para medir unha alfombra, sería o mesmo que a mesa, pero neste caso coa alfombra. Vamos mirar esta parte da práctica. Aquí temos a máquina,
vedes que as explicacións están tamén moi clariñas. Esta máquina nos vai axudar a pasar de centímetros a metros. Aquí temos que poñer o valor, aquí o número, vedes que está todo moi clariño explicado, e aquí a unidade, centímetros. E queremos darlle, saber cantos metros son. 0,03 metros. Ademais tedes a escala e aparece cada número colocado no seu lugar. Se vos fixades neste recurso, nesta especie de xogo que temos, a coma non é tal coma, poñen un punto para os decimais, temos que ter cuidado con iso. Aquí en seguir nos van a aparecer actividades nas que nós xa teríamos que ir facendo, pero sempre da mesma maneira. Cantos metros son 356 centímetros? Poñemos 356, poñemos a unidade, que son centímetros, e lle damos o que queremos pasar, metros. Aparécenos aquí, coidado, lembrade, sempre non coma, punto, poñemos 156 e lle damos a xa está. E nos aparece que moi ben, vale? Non imos continuar cos exemplos, xa sabemos en que consiste a máquina. Completar, outra das actividades. Esta é das que fomos facendo de unidades complexas e incomplexas, a forma complexa e incomplexa de expresar unidades de longitude. Temos 342 centímetros, cantos metros, decímetros e centímetros. Poñemos 3, 4, 2. Aquí abaixo o que nos pide é expresar de maneira incomplexa este número en centímetros. 5 metros son 5 metros, non temos ningún decímetro e temos 3 centímetros. E agora nos pide darle aquí. Moi ben, xa nos aparece que está moi ben. Vedes que isto é a segunda das actividades que tiñamos. A terceira actividade de práctica é a calculadora. E na calculadora é moi parecido, pero neste caso vamos sumar. Para sumar temos que ter sempre todos os sumandos na mesma unidade. Son 7 metros, aquí xa temos decímetros, non metros, e aquí temos metros. Pero o propio recurso, a propia actividade, nos di que o que temos que facer, pasar a metros. Poñemos aquí o valor, que son 23, poñemos aquí o que son decímetros, e lle damos o botón da unidade que queremos ter, que son metros. 2,3. Lembrade, aquí vai ser un punto, non unha coma. Damos xa está, e nos di que sí, que está ben. E nos di que sigamos, porque lembrade que aquí o que estábamos a facer era sumar. Vanos axudar tanto que incluso podemos utilizar a calculadora para sumar todo isto. Imos metendo 7, como se fora unha calculadora normal, máis, xa temos que son 2,3, máis 200, e temos o resultado que é 209,3, que tamén o podedes ir facendo de cabeza. Vedes que xa nos volve decir que moi ben, vale? Xa sabedes en que consiste tamén a calculadora, e o que nos queda é un dos máis chulos que ten este recurso, ou esta actividade en concreto, a actividade primeira, que é medir diferentes insectos. Temos a mosca da carne, damoslle para diante, e o primeiro que nos di é que canto crees que mide. Tedes que poñer a vosa valoración. Imaginade que eu penso que mide 5 centímetros. Vale. Agora nos pide que a midamos de verdade. Para medir temos que pinchar e arrastrar. Temos unha regra e a vamos poñer aquí na esquina e facémola coincidir ben e medimos. Vemos que mide, pois, isto sería 1 centímetro, aquí temos en milímetros, pois que a mosca mide en concreto, cantos milímetros? 8 milímetros? Pois veña, vamos a poñelo. 8 milímetros. Milímetros. Vale, xa está. Fixádevos, 8 milímetros a medición está moi ben, medín ben, e a miña predición era un disparate grande porque unha mosca de 5 centímetros sería unha mosca enorme, non? Unha mosca xigante. Vedes que hai máis exemplos coa vespa e en concreto podemos ter seguir mirando exemplos, a parte da vespa, pois hai outros animais que podemos medir. Esta é a actividade 1.
probádea, e despois temos, xa sabedes, indo para atrás, as actividades 2, 3, 4 e despois os xogos. Os xogos, que son o que seguro que vos apetece facer, no primeiro xogo o que temos que facer é ir completando o espacio para que este monigote non caia no burato, e para iso, el nos di non podo seguir, temos que poñer bloques de que longitude. Contamos os números que necesitamos e vamos a mirar que poden ser 6. Vamos a intentar poñer. Efectivamente, o moneco pode continuar. Este é un dos xogos, hai un tempo, así que ten un pouco de reto para facer, e o segundo xogo hai que axudarlle a este monigote a lanzar o cuadrolo, ou esta especie de cubo que ten amarelo, para que chegue ao mesmo lugar que o cubo verde. Temos que decidir que distancia haberá entre os 0 metros que temos aquí e o cubo verde que temos antes, un pouquiño antes dos 100 metros, e temos que escribir aquí. Lle damos a, por exemplo, imaginadevos 75 metros, vamos a decirlle que pare cando nos consideremos que chegue aos 75 metros, que son os que pensamos que é a distancia. Voulle dar aí, que hai unha 74. Vamos mirar a ver onde nos queda. Xa me di case, tiña que terlle dado un pouquiño menos, pero teño unha tirada máis, entón podo volver a repetir e intentar lanzar hasta coincidir ese cadrado amarelo xusto enriba do verde. Como vedes, hai un montón de cousas que facer neste recurso, todas elas relacionadas ca longitude e que nos van axudar a repasar dunha maneira divertida. Despois probade vos, sempre co mesmo sistema, a actividade 2, 3, 4, e veredes como ides repasar e aprender un montón de cousas. Na parte de abaixo hai un apartado de sabías que ten información sobre a longitude, por si queredes ver. Hai unha serie de test e hai unha serie de exercicios para imprimir, pero eu penso que coas actividades de xogo e de repaso que vos chega ben de momento. Veña, animádevos a entrar a probar.